Esta é Marta Brand, unha artista contemporánea nova. E que significa contemporánea? Pois que mentres vos estades vendo este vídeo, ela está investigando para un novo proxecto. Xusto neste intre está a crear. Non temos que ir ver a súa obra nun museo, nin consultar ningún libro na biblioteca. Marta é unha artista que fai instalacións pictóricas. Unha instalación é unha montaxe deseñada para un espazo determinado e que está composta por diferentes elementos. As súas son grandes collages en 3 dimensións formados por fragmentos de pintura, escultura, debuxos e animacións audiovisuais. Ela bota unha ollada ao que acontece ao seu redor para transformar esa realidade en algo novo. En Picnic, Marta rememora un recordo de infancia, como unhas formigas levan os restos dunha merenda no campo. Esta lembranza mestúrase coa obra Almorzo na herba, de Manet, da que se toma a idea do mantel como lenzo sobre o que construir un collage. Alí, pequenos animais cuidadosamente reproducidos van desfilando polas paredes e o chan. Elefantes, hipopótamos e ovellas transportan anaquiños de comida e un burato na tea deixanos ver un fragmento da paisaxe. Este evoca o espazo no que tivo lugar a merenda da acordanza da artista. Marta incorpora o seu dominio da técnica pictórica tradicional para reproducir á perfección a imaxe dun bosque. A artista inspírase no cotián, recuperando momentos singulares do día a día. Nesta obra hai unha mestura entre cousas que lle ocorreron e referencias á historia da arte. Cando crea, transfórmase nunha nena que mira a realidade como se estivese nun xogo, pero sen esquecer a perfección e o coidado dos detalles. Cunha mirada inocente, construe imaxes que parecen sinxelas, nas que só aparecen os elementos necesarios colocados dun xeito preciso. E isto que significa? A artista contemporánea busca atopar a esencia nas súas creacións. É dicir, quere chegar ao xeito máis puro de expresar as súas ideas, eliminando todos os elementos non esenciais. Os seus referentes artísticos son grandes mestres da historia da arte, como Goya, El Bosco ou Josefa de Óbidos, pero tamén outros coetáneos, como Jorge Perillanes e mesmo os alumnos aos que ensina. Que quere dicir isto? Pois que as persoas e as cousas que lle acontecen son a base das súas creacións. As súas obras teñen un carácter social no sentido de que a inspiración sempre xorde da súa contorna. Marta pon moito coidado nos acabados das súas obras e sempre atende a relación co espectador, sen que falte nunca a delicadeza do pequeno.